Ola a todos e a todas. Hoxe vou a compartir con todos vosotros un pequeno taller sobre a produción e cultivo de plantas ornamentais. Primeiramente compartirei con vosotros unhas nocións teóricas e despois pasaremos a fixar estas nocións teóricas con unhas cuantas experiencias prácticas. O que eu vos recomendo sempre de cara a manexar e a cuidar as vosas plantas é que vos fagades moitas preguntas. De feito, é a única maneira de ter respostas. Canto máis concretas e máis precisas sexan todas as preguntas que vos fagades, moito máis concretas e precisas serán esas respostas. Hoxe eu vos vou a plantexar unha serie de preguntas ás que tentarei darlle respostas a todas, pero tamén para que vos queden aí, para que vos vaiades no voso día a día profundizando. Algúnas delas, tan sencillas, poden ser como crecen as plantas. É necesario saber como se comportan, hasta incluso poñernos no seu lugar para saber o que necesitan. Se profundizamos aínda un pouquiño máis, todos podemos saber que non todas as plantas crecen nos mesmos lugares. Ademais, podemos tamén preguntarnos, será que algunhas necesitan máis auga que outras? É unha pregunta que case nunca nos facemos hasta que o descubrimos, que é, precisarán algunhas delas tamén máis aire? Unha vez que xa estamos cultivando as nosas plantas, poderemos preguntarnos se é fácil ou se de alguna maneira podo saber como está vivindo ela, se observamos os seus síntomas. A través dos seus síntomas, dos seus signos, podo saber se ten suficiente auga e se ten auga de menos. Ademais, cando vamos a comprar un testo unha xardineira, hai diferentes tipos por algunha razón. Será entón que é importante elexir o segundo tipo de planta, e segundo tipo de sustrato que vayamos a empregar. E combinando estas dúas opcións, podemos facer unha mellor escolla. Falando de sustratos, que son? Cales son os materiais máis comúns que nos podemos encontrar cando vamos a unha tienda especializada? Como se poden clasificar? Segundo tipo de especie que vai a cultivar e segundo tipo de tiesto que vai a utilizar, e que podo escoller un sustrato mellor que a outro. E será que se escollo un único material como sustrato vai a cumplir todas as características desexadas do que sería, entre comiñas, un sustrato ideal? Ou será que o podo correxir de algunha maneira, ata incluso facer algunhas mesturas para obter un sustrato que por sí mesmo cumpla todas as características que estou buscando? É algo que nos preguntamos sempre, que me fan preguntas moitas persoas, como rego esta planta? Que cantidade de auga boto? Con que frecuencia? Non é o mesmo regar unha planta todos os días que unha vez a semana? En que momentos do día é mellor regar? Con que método? Con que sistema? Preguntas importantes que, dende logo, se lle sabemos dar resposta, van a estar moito máis cuidadas as nosas plantas. Outra cousa moi importante é tamén saber como se alimentan as plantas, como lles proporciono o seu alimento, que elementos necesitan, e será que todas necesitan os mesmos, en que momentos? Non é o mesmo unha planta que é aproveitada únicamente polo seu crecemento vexetativo que unha que vai ser apreciada pola súa floración. E hasta incluso existen algúns parámetros que van a ser limitantes á hora de absorber esos nutrientes, aínda que eu lles este proporcionando. Vamos descubrilo. Vamos a poder saber de alguna maneira cales son os síntomas dunha planta que ten exceso de nutrientes? Pois sí. E as que ten déficit? Pois tamén. Comecemos entón dando resposta a algunha destas preguntas. Todas as plantas crecen nos mesmos lugares? Pois non. Xa nestas fotografías de aquí en baixo podedes observar que existen diferentes lugares, diferentes ambientes, biotopos, donde se poden desenvolver. E, dende logo, en función de onde se vayan a desenvolver, pois van a desenvolver unha forma diferente, unha morfoloxía e un comportamento distinto, unha fisioloxía distinta. O que sí que vos podo ir adiantando é que, dende logo, de todos os factores ambientales posibles que van a influir no crecemento dunha planta, o de maior influencia sempre vai a ser, sen dúbida, a auga. Podemos empezar observando isto dunha maneira moi simple, clasificando as plantas en hidrófitas ou acuáticas ou en terrestres. Dentro das hidrófitas ou acuáticas temos plantas acuáticas que
están completamente sumerxidas, tanto as raíces como as súas follas, como por exemplo moitas das que vemos nos ríos. Plantas con follas flotantes, que en realidad as raíces están ancoradas no fondo, pero as súas follas flotan, como por exemplo pois un jacinto de auga ou un nenúfar. Unha planta palustre, pois ou tamén chamada helófita, vai a ser aquela que a súa raíz está adaptada a ancorarse no fondo con fango, pero sin embargo a súa parte aérea sempre vai estar no aire. E pasamos ás plantas terrestres, que empezamos a encontrar aquelas que xa que van a estar moito máis adaptadas a estar vivindo permanentemente con auga disponible, que son os higrófitos. As mesófitas son a maior parte das plantas ornamentais que cultivamos nestas latitudes, neste clima, non teñen adaptacións moi especiais. Temos as tropófitas, que son aquelas que teñen a característica de que se poden alternar en estacións favorables coas menos favorables, comportándose como higrófitos nas épocas de máis chuvia e comportándose como xerófitos nas épocas nas que non teñen disponibilidade de auga, nas que poden incluso crecer en hábitats permanentemente secos, como por exemplo as cactáceas. Logo temos plantas que están adaptadas a crecer nas rochas, que se chaman rupícolas ou litófilas, como por exemplo un ombrigo de Venus ou unha Cimbalaria mularis. E logo temos plantas epífitas, que algunhas delas, como as orquídeas, pois véndense, as encontramos moi habitualmente nas tiendas, que están adaptadas a crecer sobre troncos ou sobre ramas de árbores. As súas raíces desenvolvense aí, polo tanto, fixadevos, xa vai a ser unha planta que vai estar moito máis adaptada a necesitar nas súas raíces máis aire que auga, xa que a auga van a recibir de forma moi puntual cas chuvias tropicais torrenciais. Ben, que necesitan as plantas para crecer? Pois parece moi básico, solo ou sustrato. Decirvos que no taller de hoxe, como é curtiño, pois vamos a profundizar únicamente naquelas plantas que cultivamos en textos en xardineiras. Entón, vamos a centrarnos en que as plantas necesitan un sustrato para crecer. Ademais necesitan luz, porque como todos sabedes, as plantas son autótrofas, fabrican o seu propio alimento a través da función fotosintética pola cual é preciso que haxa luz. Por outro lado, necesitan auga. E, por suposto, volvo a recargar, necesitan aire, pero non solamente na súa parte aérea, senón tamén nas súas raíces. E falando de sustratos, que é un sustrato? Pois un sustrato é un material distinto do solo. Realmente non é un solo in situ tal cual nos coñecemos, senón que é un material diferente, que pode ser natural, obviamente, pode ser de síntese, pero tamén pode ser de aproveitamento de residuos. Pode ser mineral ou tamén pode ser orgánico, a base de materia orgánica, que colocamos nun contedor, nun tiesto ou nunha xardineira, en forma pura, como xa vimos antes, ou en mestura, vai a permitir que o sistema radicular se ancore, se suxeite, e que, ademais, en función de que tipo de material esteamos pois escollendo como sustrato, tamén pode ser que cumpla funcións nutritivas, porque pode ter pois unha fonte de elementos nutritivos para as plantas. Que vos sone, aínda que despois nas experiencias prácticas vamos a empezar a profundizar moito máis. Que tipos de materiais orgánicos son os máis comúns que podemos encontrar como sustrato nas tiendas especializadas de por aquí? Pois moita codia de piñeiro, en diferentes granulometrías, é dicir, en diferentes tamaños de partículas, turbas, tanto rubias como de sphagnum, fibra de coco, que é aproveitada nos seus diferentes subproductos, como pode ser a fibra, tamén a turba de coco, os chips, pois de un subproducto da industria do procesado do coco, compost, que hasta incluso podemos facer na nosa casa, moitas veces, case sempre, de aproveitamento de residuos vegetais en combinación con restos alimentarios, serrín incluso. Podemos encontrar materiais orgánicos, sendo os máis comuns a perlita, a arlita, que é unha arxila expandida a altas temperaturas, a vermiculita, que vamos a ver que é un material moi interesante porque ten unha alta capacidade de intercambio catiónico, é dicir, é capaz de algunha maneira de reter moi ben os nutrientes para que estean disponibles para as plantas durante máis tempo. A lana de roca, que por exemplo se emprega moito pois en xardíns verticais, ou area, que case sempre en mestura proporciona unhas moi boas características. Ben,
ás veces nos podemos encontrar que en función dos usos que lle vayamos a dar aos nosos sustratos, pois non cumplen de por sí as características máis axeitadas. E podemos encontrarnos con sustratos que teñan os grans moi finos, é dicir, que teñan unha granulometría moi fina, e isto vai a significar que canto máis pequeniños sexan esos granos, tamén van a ser moito máis pequeniños os poros que quedan entre sí, o que se chaman poros capilares. E iso vai a facer, evidentemente, que sexan sustratos que van a reter moito mellor a auga. Pero, sin embargo, se teñen moita máis cantidade de poros pequeniños, poros capilares que reteñen moito mellor a auga, tamén vai a estar limitada a súa aireación, e con isto temos que ter cuidado. Polo tanto, van a ter tendencia a enchouparse dunha forma moito máis acusada que se utilizásemos grans máis grosos. Se utilizamos sustratos de grans máis grosos, vai a ter un baixo porcentaxe de poros pequeniños, capilares, e polo tanto, a retención de auga vai a ser menor. Pero, pola contra, vamos a ter unha forte aireación e unha maior capacidade de drenaxe, que é esa capacidade que teñen os sustratos que unha vez que os estou regando, percolan a auga e a evacúan por embaixo. Pero ademais vamos a ter outro problema, e é que, sobre todo nos tiestos, nas xardineiras que vayan a ser de maior altura, vai haber un forte contraste entre a parte de arriba e a parte de abaixo, encontrando que na parte de arriba se seca moito máis deprisa que na parte de embaixo, e é que moitas veces nos vamos a regar as nosas plantas, observamos por encima que está o sustrato completamente seco, pero, sen embargo, na parte de embaixo está enchoupado, e estamos regando sen que as plantas o precisen. Pois isto o temos que ter en conta. E, por suposto, nestes sustratos de grans moi grosos, vai haber unha reducción da conductividade hidráulica cando o sustrato se seca. E isto explico. Que é a conductividade hidráulica? É a velocidade da auga para atravesar a maceta de arriba en baixo. E, por suposto, por que se reduce? Porque, o podedes observar, moitas veces tendes un sustrato moi seco, por exemplo, unha turba rubia, e o deixades moito tempo sen regar, e logo queredes regar, moitas veces se queda auga anegada na parte de encima e lle costa baixar. Pois isto é o que significa. Ben, unha vez que temos esos sustratos, e moitas veces son os que temos, porque son os que conseguimos comercialmente, ou hasta incluso son o tipo de compost que nós conseguimos facer. Que mo podemos facer? Bueno, pois podemos facer un peneirado selectivo, é dicir, pois un cribado, de forma que podemos quedarnos coas fraccións granulométricas, cos tamaños de partícula que máis vayamos a necesitar para ese caso en concreto. Imaginadevos que temos un compost que fixemos nun compostaxe en pillas e que obviamente lle tuvemos que meter materiais máis grosos, máis estruturantes para dar aireación a esas pillas de compost. Pois, polo tanto, unha vez que se acaba o proceso de compostaxe, se eu quero aproveitar ese compost como sustrato, na maior parte das veces vou a ter que eliminar a parte máis grosa, que despois poderei destinar a outras funcións, pero como sustrato, na maior parte das veces, é demasiado groso. Que podemos facer tamén para correxilo? Pois mesturar con outros materiais. Podemos compensar esas deficientes propiedades e buscar outros materiais que teñan unhas características que os podan complementar. Por exemplo, se temos un material dunha granulometría moi fina, podemos mesturar con materiais estruturantes, como poden ser pois unha codia de piñeiro, unha arlita, unha perlita, que van a proporcionar máis aireación. Se temos unha granulometría moi grosa, pois podemos mesturar co que se denomina acondicionadores físicos, que serían materiales que polo xeral teñen unhas partículas máis finiñas, como por exemplo unha turba de esfagnum ou un compost. Ben, algunhas nocións que vos quero contar de curiosidades de por que diferentes tipos de textos e xardineiras. Ben, unha curiosidade, as cores máis oscuras hai que ter en conta que van a absorber moita máis radiación e que, polo tanto, nun momento determinado poden facer que o substrato e raíces incluídas acaden unha maior temperatura. Imaginadevos que tendes unha planta na vosa terraza cunha maceta negra e xusto, por o motivo que sexa, regades en horas de máximo calor. O sol está batendo forte. Esa radiación vai facer que aumente a temperatura da maceta e que prácticamente se nos podan cocer as raíces. Co que eso significa? Pois un estrés moi grande para a planta e hasta incluso
pois a orixe de moitas enfermidades fúnxicas que se poden derivar de iso. Ademais, por outro lado, outra curiosidade, a maior altura do contedor existe maior conductividade hidráulica. Obviamente, canto máis alto sexa un tiesto, o introducir auga ao regalo, máis rápido vai a moverse a auga por dentro del. Polo tanto, moito máis fácil será que a auga se evacúe sen que as raíces reciban a auga que precisan. Por outro lado, os contedores máis pequenos, así por regla xeral, case sempre os temos que intentar encher con materiais máis finos. Non ten sentido nun contedor pequeno meter materiais máis grosos. E o mesmo pois acontece cos contenedores máis grandes. Non podemos meter sustratos tan finos como nos máis pequenos. E unha curiosidade tamén grande que vos quero contar é que ás veces vos podedes encontrar algúns tiestos, como por exemplo estas bandexas de alveolos forestais, que teñen aquí unhas ranuras de arriba a baixo. Isto para que serve? Isto serve para evitar a espiralización. A espiralización que é, ás veces, cando unha planta pasa moito tempo dentro dunha maceta, empeza a súa raíz a dar voltas sobre si mesma buscando espacio. E isto pode facer que esa raíz se estrangule e que, polo tanto, se anoxie, lle falte oxígeno. Se escollemos tiestos que teñen estas ranuras, conseguimos que as raíces ocupen este espacio, evitando así, en grande medida, pois esta espiralización. A rega, cousa importante. Obviamente, xa estuvemos vendo que non vai ser o mesmo regar unha planta que ten unhas necesidades de auga maiores que outra que está adaptada a vivir nun ambiente xerófito como un cactus, non? Pois isto temos que ter en conta. Pero despois tamén temos que ter en conta o tipo de sustrato no que esteamos cultivando esta planta. Se é un sustrato moi grosso, moi aireado, obviamente teño que facer regas en pequenas dosis e con maior frecuencia. Por iso, de que se rega unha sola vez en maior cantidade, se é un sustrato moi grosso, que ten moitos poros grandes, que facilitan a drenaxe, a auga vai a caer moi rápido. Polo tanto, se eu quero que esa planta reciba unha cantidade de auga apropiada, terei que regar menos veces, pero máis veces, pero máis curtiña esa aportación de auga. Fixadevos, outra cousa importante é, se estamos con sustratos moi grosos, e, por exemplo, regamos con un rego localizado, como pode ser por goteo, pois a conductividade hidráulica vai a ser alta, formando un bulbo hídrico moi estreitiño, de forma que moita parte do volume da maceta vai a quedar sen explorar por a auga. Sin embargo, se eleximos unha rega por microaspersión ou da chuvia, ou regamos nos manual cunha regadeira, pero regamos toda a superficie da maceta, conseguiremos que ese bulbo hídrico sexa moito máis ancho e así que todo o volume da maceta se distribúa a auga. Ben, con sustratos pouco areados, máis finos, obviamente teremos que facer regas máis longas e con menor frecuencia, porque a auga vai estar fortemente retida nese sustrato durante máis tempo, precisando, obviamente, que reguemos moitas menos veces. Ben, e unha vez que xa temos as nosas plantas na casa e que xa estuvemos a regar como máis ou menos poidemos, será que as plantas aínda teñen algún mecanismo para avisarnos de se as estamos regando ben ou mal? Ben, que pasa? Que posibles síntomas podemos observar cando temos falta de auga? Obviamente vai a variar en función da especie, porque non todas as plantas, non todas as especies teñen a mesma tolerancia á seca. Pero, aínda así, podemos tamén, en función da magnitude desa falta de auga e do tempo que leven sen regar, observar algúns síntomas. Por exemplo, unha planta que non está recibindo suficiente auga vai a reducir o seu crecemento celular, tanto no crecemento das propias células como na división celular. E, polo tanto, o que vamos a ver é que vai a perder elongación e que vai a perder turxencia, que iso vamos a ver. E logo, moitas veces podemos observar que hai determinadas plantas que van a ter o que se chaman mecanismos de evitación de escape, a seca. E isto por que? Porque as plantas sempre queren que a súa especie se perpetúe e sobrevivir no tempo. Polo tanto, se un individuo presinte, non, de alguna maneira que a súa vida está en perigo, o que vai intentar facer sempre é perpetuarse no tempo. Iso como pode facer? Por formando
sementes, bulbos, rizomas, por esas veces vemos que no seu último alarde de enerxía moitas plantas que están ao bordo da morte florecen, pois eso é un mecanismo de evitación de escape. Podemos observar, en función da magnitude da falta de auga, inicialmente pois un estrés lixeiro, por exemplo con este spaticilum, que moitas veces nos acontece, deixamos de regar e o primeiro que observamos é unha lixeira perda de turgor. Isto é facilmente recuperable, supoño que moitos teredes a experiencia de voltar a regar e que enseguida vemos que as plantas volven a recuperar o seu turgor inicial. Nunhas pouquiñas horas está como nova. Pero, sen embargo, se o estrés xa empeza a ser moderado, xa empezamos a ter certas follas marchitadas, hai unha perda de turgor moito máis grande, aquí xa recuperar as plantas comeza a ser máis difícil. Polo tanto, aquí xa teríamos que, pois, o mellor sumerxir pois o cepellón sacado da maceta pois nunha bañeira con auga, nun cubo, para que así absorba auga durante máis tempo e sexamos capaces de o revertir. Obviamente, un estrés severo, cunha forte deshidratación, moitas veces vai ir acompañada da morte. Ben, síntomas de exceso de auga. Eu vos quero contar que ás veces é difícil distinguir se unha planta ten auga de máis ou auga de menos. De feito, é unha pregunta que me fai moita xente moi típico. E hasta incluso a nivel de viveirismo profesional, os propios produtores ás veces non o teñen tan claro. E vos conto. Son síntomas moi parecidos, pero algúns deles poden ser as follas interiores ponse de color amarelo, ás veces o marchitamento da planta tamén acontece esa perda de turgor como se faltase auga. Podemos incluso observar raíces podres, que vamos a ver agora con maior profundidade, cun retraso tamén considerable do crecemento, raíces máis superficiais buscando esa aireación que non teñen por esa anoxia que están experimentando con tanto encharcamento nos seus propios cepellóns, non se observan brotes novos, a planta non ten suficiente enerxía para seguir crecendo, as follas xoves volvense marróns, o sustrato incluso pode estar un pouco verdoso porque van proliferando pois algas, e obviamente pois se temos as raíces das plantas sometidas a un estrés de enchoupamento forte, vai haber moitas máis posibilidades de que sexa iso o orixe do desenvolvemento de enfermidades fúngicas e bacterianas que comenzan moitas veces polas raíces, polo tallo, polas follas. Fixadevos, neste tipo de plantas, moitas veces o feito de ter as puntiñas así como queimadas, iso non é un síntoma de falta de auga, senón que case sempre é un síntoma de exceso de auga. Aínda así, ás veces podemos ter dúbidas. Ben, máis trucos para distinguir se lles falta ou se teñen auga de máis. Ante a dúda, podemos observar o que estuvemos facendo con elas. Obviamente, se temos un rexistro das nosas accións, será moito máis doado. A frecuencia das regas. A cantidade de auga que lles levamos botando nestes últimos tempos. Podemos intentar sacar o cepellón do testo e observar. Imaginadevos, eu saco o cepellón do tiesto e vexo aquí unha raíz perfectamente sana que está ocupando o volume por completo do cepellón, que non está espiralizado, está perfecta, polo tanto é unha indicación de que eu aí estuve regando ben a planta. Quero vos transmitir tamén que cando teñades dúbidas do que lle pasa a unha planta, desos síntomas visibles na parte aérea, o mellor contraste e a maior fonte de información posible é observar o que lles acontece tamén coas súas raíces. Hai que observar que está pasando. Vemos como o iceberg, non? Hai unha parte visible, pero unha parte invisible que é moito máis grande co que estamos vendo na parte de arriba. Ben, por exemplo, aquí temos outro exemplo dun cepellón, dunha planta hortícola, en donde vemos que as raíces saliron por fora. Probablemente estuvemos regando moi pouco superficialmente e as raíces precisaron salir para fora para explorar en busca de máis territorio, en busca de auga. Aquí, por exemplo, podemos ver raíces completamente secas, o cepellón se desmorona, obviamente non ten a suficiente cantidade de auga que precisa a planta. E aquí podemos observar pois un cepellón con raíces podres, que hasta incluso se puidésemos cheirar e fose sobre todo unha enfermidade bacteriana, tería un cheiro desagradable. Aquí probablemente teñamos un fungo tipo Phytophthora ou Fusarium, que é un fungo de raíz, que case sempre pois, a súa orixe está pois, nun mal manexo nun exceso de auga. E outras das
dos trucos que podemos facer pois é meter un pauciño no cepellón, como se un símil, como se estuveramos metendo un pauciño nun biscoito no forno. Se me sai manchado é que está húmido, se me sai completamente seco é que xa está feito o biscoito, entón ten pouca auga, non? Pois o mesmo coas plantas. Ben, como se nutren as plantas? Un repaso moi básico, moi simple, pero que despois de cara a entender como funcionan os abonos foliares, da aplicación na terra, é importante coñecer isto. Ben, as plantas van a tomar sustancias tanto do solo como do aire, van a absorber principalmente nutrientes polas súas raíces, e o que se coñece coloquialmente como esta savia bruta, vai a chegar principalmente ás follas, que son como esas fábricas das plantas, donde principalmente se produce esa función fotosintética que vai a transformar esa savia bruta en savia elaborada, e a partir desas follas, esos nutrientes elaborados se van a traslocar, se van a mover ao resto dos órganos da planta para alimentala. Ben, pois así é como funciona un pouco. Recordamos que as plantas son seres autótrofos que transforman o seu propio alimento. Por que digo que isto é importante de cara aos abonos? Porque obviamente se eu coñezo que a folla pois é como a fábrica de transformación dese alimento, se eu proporciono un abono foliar, obviamente vou a ser moito máis rápido e eficiente no que quero conseguir de alimentar esta planta, que se nutro as plantas pois con un abono granulado polas raíces. Ora vamos a profundizar máis niso. Ben, ás veces podemos observar determinados síntomas que se poden observar nas follas con diferentes coloracións, etc. E así intuirse que a planta ten unha deficiencia en concreto de algún nutriente. Cousas moi simples, por exemplo, pois unha falta de fósforo, que normalmente pois as follas tornan unha coloración vermella púrpura, por exemplo, unha falta de potasio, se nos empezan a necrosar os bordes das follas, unha falta de magnesio, a folla se pon clorótica, se pon amarela na parte internerval, pero sin embargo as nervaduras continúan a estar verdes. Unha falta de nitróxeno, por exemplo, temos unha clorosi que se empeza por amarela a planta, e moitas veces é moi fácil de distinguir de outro tipo de clorosis, como pode ser pois unha falta de manganeso ou de ferro, porque a falta de nitróxeno a vamos a ver máis acentuada nas follas vellas, mentras que se é unha falta dun micronutriente como o ferro ou o manganeso, o vamos a apreciar nas follas novas. Claro, isto coa práctica ás veces é sencillo de poder saber o que lles pasa á planta, e tamén sabendo cales son os seus requerimentos nutricionais. Pero isto podemos seguir aumentando, metendo máis nutrientes, entón cada vez comeza a ser máis complicado. Ás veces non queda outro remedio que simplemente facer un abonado completo, e outras veces, cando temos moita curiosidade por saber o que lle está acontecendo á planta, pois mandar a analizar un análisis foliar e saber como están esos niveis nutricionais na planta. Ben, unha das cousas que vos quero comentar, que é super importante, daquela pregunta que era: será que hai algún parámetro que inflúe na absorción dos nutrientes? Pois sí, o pH. O pH, dunha forma moi fácil, pois é o grado de acidez que vai a ter pois o substrato que está albergando o crecemento das raíces da planta. Para a maior parte das plantas, o rango adecuado deste pH vai estar comprendido entre un 5,8, 6,5, entre un 5,5 e 6,8. Por que o rango adecuado? Porque é na que a maior parte dos nutrientes van estar na súa máxima disponibilidade. Se eu baixo de 5,5 este pH, a maior parte dos nutrientes vai a ter moito menos disponible facer esa absorción por parte da planta. Menos no caso do ferro, por exemplo, que pode aumentar tanto que ata pode producir unha fitotoxicidade. E isto vos conto que é na maior parte das plantas mesófitas que nos coñecemos, pero hai plantas con adaptacións especiais, que son as coñecidas plantas acidófilas, que van a crecer moito máis adecuadamente nun rango de pH pois entre o 5 e o 5,5. Cales son estas? Pois moitas das que coñecedes, como poden ser as camelias, as hortensias, as azaleas, os rododendros. Ben, por iso a veces é
É super importante coñecer o pH co que estamos a comprar os diferentes sustratos, e no caso de que baixe, porque neste clima coa chuvia e coa acidificación que produce a mineralización da maior parte dos abonos, tenden a baixar e case sempre os vamos a ter que correxir. O vamos a ver agora tamén. E ata aquí, pois, a parte teórica, e continuamos agora con un pouquiño de experiencias prácticas. Pois, hola de novo. Ahora vou a compartir con vosotros unhas pouquiñas experiencias prácticas para que sexa máis doado fixar os conceptos que vimos fai un pouco. Teño aquí un montón de materiais, de sustratos, de plantas que precisan agora mesmo diferentes cuidados. Logo tamén teño pois, abonos tamén de diferentes tipos para que vexamos pois, cales son as mellores opcións, hasta incluso algúns aparatos de medición que pode ser interesante pois, de cara xa a ser un pouquiño máis experto no cuidado das plantas. Vamos a empezar compartindo un pouco os diferentes tipos de material vegetal e como podemos reproducir as plantas. Ben, sabedes que a reproducción das plantas pode ser sexual, por sementes, ou vegetativa, é dicir, por órganos reproductivos das plantas que non son as sementes. A diferencia fundamental é que cando facemos unha reproducción sexual por sementes, cada unha destas sementiñas vai a dar un individuo xenéticamente distinto. E iso, aínda que ao mellor dende un punto de vista de produción, pois non é unha ventaxa porque temos individuos diferentes, si ten unhas ventaxas moi importantes pois de cara, por exemplo, a resistencia a pragas e enfermidades. Sen embargo, cando facemos individuos xenéticamente iguais, que iso o conseguimos cando facemos unha reproducción vegetativa, sempre que collemos un órgano dunha planta, un órgano vegetativo dunha planta e queremos ter outro individuo, vamos a ter un individuo xenéticamente igual ao anterior. Pois iso tamén vai a ser unha ventaxa dende un punto de vista productivo pois para homoxenizar pois a nivel profesional producións, pero dende un punto de vista tamén de pragas e enfermidades pois é unha desventaxa, porque se temos un determinado patóxeno pois vai atacar a todos os individuos por igual. Aquí teño algunhas sementes, neste caso pois é unha lobularia marítima, un aliso tamén coñecido, que son unhas sementes moi pequeniñas. Entón, pois aquí vos quería comentar de que cando vamos a facer unha sementeira, neste caso pois a lobularia marítima é unha especie que admite facer unha sementeira directa, ou ben que sería pois a voleo no solo onde nós queremos que crezcan as plantiñas, ou ben podemos facer plantuliñas, podemos facer plantóns a crecer e a desenvolver co seu cepellón. Ben, estamos na época, estamos no outono, e agora é cando podemos sementar a lobularia marítima. Como a sementaríamos? Pois como estades vendo, as sementes son moi pequeniñas, polo tanto, repasando un pouco os conceptos de antes, teríamos que escoller un sustrato finiño. Un sustrato finiño porque o que precisamos é que cada unha destas sementes estea en contacto directo coa terra, que sinta ese contacto para proporcionarlle humidade suficiente para que xermine. Un sustrato finiño, por exemplo, sería este, que vos vou a mostrar aquí, pois é un sustrato dentro do fino, aínda podemos conseguir sustratos máis finos, como poderían ser de turbas negras, pero este é un sustrato que é un sustrato orgánico, que ademais é da revalorización dun residuo e que, por tanto, é sostible, que sería dun compost de materiais vexetais. Ben, se aínda nos resultase un pouco groso demais, o que poderíamos facer sería pois un peneirado, como vimos antes, un cribado da parte das partículas máis grosas. Con ese peneirado sacaríamos, pois, por exemplo, estas partículas que non sei se podedes ver, que son de codia de piñeiro máis gordiñas. As poderíamos quitar e así aínda teríamos un sustrato máis fino. Pero, bueno, segundo as miñas experiencias, un sustrato con esta granulometría xa sería adecuado. Unha vez que vayamos a sementar, obviamente temos que escoller un tamaño de tiesto adecuado para estas semilliñas tan pequenas. Se vamos a facer plantuliñas, o adecuado
sería que puidésemos coller pois unhas bandexas de alveolos, como estas que teño aquí, que ademais son moi interesantes porque están feitas de material reciclado e ademais, unha vez que teñamos a planta desenvolvida, poderemos recortar individualmente, quedándonos pois como se fose así, un envase individual, e poderíamolo pôr directamente no chan, de forma que esta parte acabaría degradándose e sen necesidade pois, de ter residuos e hasta incluso sen necesidade de retirar o envase unha vez que este a planta crecida. Sin embargo, con este tipo de envases temos que ter unha certa precaución das que vos quero avisar. Como estades vendo, este tipo de alveolo non ten por baixo furados, non ten, polo tanto, a capacidade de drenar a auga en exceso. Polo tanto, cando vayamos a cultivar as nosas sementiñas de, por exemplo, de lobularia marítima aquí, pois teríamos que ter moitísimo cuidado de non pasarnos coa cantidade de auga, xa que se nos pasamos, o que pasaría é que as sementes apodrecerían e non xerminarían. Polo tanto, ás veces, se non vamos a ser moi cuidadosos co tipo de rega que vamos a ter, podemos ter varias opcións, que sería, pois, dunha forma manual, facer aquí uns buraquiños para permitir o drenaxe rápido da auga en exceso, ou utilizar outro tipo de alveolos para a sementeira con buraquiños xa feitos. Neste caso, estes os fixen eu, pero os hai a vender con buraquiños xa preformados. Como vos comentaba, a obtención de plántulas por reproducción sexual por sementes é unha opción, pero logo temos a opción de ter individuos novos, de facer unha reproducción multiplicativa, unha multiplicación vegetativa. Ben, aquí, por exemplo, teño diferentes bulbos e cormos de Menosogladiolo, que é un bulbo, bueno, neste caso un cormo, que vamos a pôr na primavera por obter no verán, pois todos estes son bulbos e cormos que podemos trasplantar agora no outono e ter a súa floración na primavera. Pois, por exemplo, temos aquí bulbos de tulipán, bulbos de alium ornamental, de iris, aínda que tamén contarvos que os iris ás veces tamén os podemos encontrar con rizomas, non solamente con bulbos. E logo tamén temos aquí pois freesías, que son tamén cormos. Ben, o que vos quero contar é que tanto os cormos como os bulbos, que realmente son moi similares, son, en realidade, son tallos subterráneos, non son as raíces das plantas, senón que son tallos subterráneos. E hai unha diferencia, aínda que moi sutil, entre os bulbos e os cormos, que tamén se chaman bulbillos, e é que normalmente os bulbos, como podemos ver, por exemplo, neste bulbo de tulipán, o seu fondo é prácticamente plano, redondeado, mentras que nos cormos, aínda que non se aprecia moi bien, por exemplo, neste cormo de gladiolo, na parte basal empezan a desenvolver xemas. Vale. Unha diferencia moi sutil, pero que o coñezades, porque moitas veces referímonos a todo como bulbos e non son. Ben, como teríamos que sementar isto? Bueno, plantar máis ben, non? Porque non son sementes. Pois teríamos que colocalos nunha terra que fose suficientemente porosa, é dicir, que permitise o drenaxe rápido da auga, porque o encharcamento lles vai fatal, fai que apodrezan, e necesitamos, polo tanto, pois un sustrato que teña unha granulometría grosa. Como podemos facer sustratos con granulometría grosa e que permitan o drenaxe? Pois, por exemplo, utilizando perlitas, que son materiais moi lixeiros, que mesturados, por exemplo, co sustrato que vimos antes de resto de compost, nos dá unha corrección a ese material, facendo unha maior aireación e unha maior drenaxe. E cal é a profundidade de colocar estes bulbos? Pois, bueno, podémolos colocar completamente cubertos de terra,
cunha profundidade, polo menos, que a capa de terra de substrato, neste caso, que teñan por encima, sexa a mesma da altura do bulbo. Cal é a posición de colocar o bulbo? Bueno, pois témonos que fixar que, obviamente, neste caso non se aprecia moito, pero se, por exemplo, collemos bulbos de Allium, xa estamos vendo que na parte basal do bulbo está a desenvolver raíces. Esta é a parte que ten que quedar orientada hacia baixo, e esta é o brote onde vai a xurdir, neste caso, o tallo aéreo, que ten que quedar na parte de arriba. Se os colocamos así, obviamente, non van a crecer e van a podrecer. Ben, outra opción que podemos facer de reproducción vegetativa é a través de estaquillas. Hai diferentes estaquillas que poden ser de material o que se chama pois máis blandiño ou máis duro, é dicir, máis herbáceo ou máis leñoso, e consistiría en retirar pois unha parte vegetativa, neste caso pois aquí temos un Rosmarinus officinalis prostratus, que é unha variedade de romeiro que tende a ser máis tapizante, e o que teríamos que facer é facer un corte de un extremo do crecemento, retirar todas as folliñas do talo, facendo unha especie de estaquiña, deixando pouquiñas follas, porque se deixamos máis por evapotranspiración vai a tender a desecarse a estaquilla, hasta incluso lle pode convir facer un corte na parte do extremo en diagonal, en bisel, para que teñan máis superficie en contacto para poder desenvolver raíces, e o teríamos que espetar nun substrato que fose o suficientemente aireado, pero tamén capaz de reter auga. Aquí, por exemplo, teño algúns pots xa preparados que venden comercialmente, dun substrato moi parecido ao que vimos inicialmente, mesturado con perlita, e que ven recuberto por unha teliña de forma que xa ven performado. Isto o espetaríamos, e a forma de regar isto sería manter a suficiente humidade no pot para que isto non se deseque, pero a forma de regar sempre sería con unha pulverización foliar. Por que? Porque por evapotranspiración o que estaría pasando continuamente é que absorbese a auga por embaixo tirando a por encima, non? Ese fenómeno de translocación dende as raíces evaporando a auga polas follas. Entón, desta maneira, se pulverizamos, o que vamos a conseguir é que as nosas estaquiñas non se sequen. Outro truco que vos quero contar é que, por exemplo, como neste caso que temos unha especie que lle costa enraizar, unha das cousas que podemos facer é preparar nos, na nosa casa, dunha forma moi simple, un preparado de hormonas. Neste caso, son hormonas naturais porque están feitas con un triturado de lentellas. Como se preparan? As lentellas vanse a por a remoxo, como se as fósemos a facer para cociñar, durante 2 días ou 3 en auga, ata que vexamos que empezan a xerminar. Cando vexamos que empezan a xerminar, esa xerminación o que vai a facer é liberar esas auxinas, esas hormonas que son enraizantes, que van a favorecer a emisión de raíces por parte da estaquiña. Entón, podemos, dende utilizar este preparado triturado para sumerxir a estaquiña e logo xa colocar para que enraíce, ou hasta incluso facer regas periódicas cando lle corresponda, mollar o taco 2 ou 3 veces a semana, en función do tempo, con este preparado diluído. Eso vai axudar a favorecer o enraizamento das estaquiñas. Por suposto, en vez de ter tacos preparados, podemos facer o mesmo preparándonos, facendo as mesturas dun substrato similar a este.
Hai outra serie de especies que non son pois como o romero, que lle costa emitir raíces, que son moi sencillas de facer, son especies máis herbáceas, como por exemplo pois estes dous sedum ou este coleus, que simplemente con que cortemos un trociño e o espetemos, xa case sen axuda de hormona enraizante, nun sustrato adecuado aireado, vai emitir raíces sen necesidade dunha hormona enraizante. Isto prácticamente xermina con que o tiramos así no chan e o cubramos con un pouco de sustrato, vai a xerminar, enraizar. Ten unha capacidade enraizante moi alta. E o mesmo pois acontece con outro tipo de plantas, como por exemplo pode ser un coleo. Neste caso, fixadevos que este coleo está florecendo. Eso non vai axudar a emisión de raíces unha vez que teñamos as estaquillas. Entón, teríamos que mellor coller estes brotiños para facer estaquiñas cando non estuvera a florecer, ou escoller como un brote como este, que non ten emisión floral. Faríamos o mesmo, prepararíamos a estaquiña, deixando pouquiñas follas, cortando a raíz, se podemos, en bisel, para que teña máis superficie específica para poder emitir raíces, e novamente o espetaríamos. Falando de sustratos que permiten unha boa aireación, podemos ter, como xa víamos antes, o caso da perlita, tamén a vermiculita, que tamén vai absorber un montón de auga. A temos de diferentes tamaños, as hai máis finas e máis grosas que esta. É un sustrato que me gusta moito porque é un sustrato sostible, porque é a base de revalorización de subproductos, é a fibra de coco. Aquí vos quero mostrar como nos lo venden, con tacos prensados, completamente deshidratados. Este xa está empezado, porque preparei o agora. E a verdade é que un taco tan pequeno como este dá para facer 60 litros de sustrato. Fixadevos, con un anaquiño que lle quitei aquí, fun capaz de facer toda esta cantidade de sustrato. Isto tendes a vender en calquer agro especializado. Este tipo de sustrato é un sustrato moi aireado, que permite moi ben o drenaxe, e mantén un nivel de humidade mínima. Para facer en mesturas con outros sustratos máis finos é perfecto. Hasta incluso unha turba negra ou un compost finiño de restos vexetais mesturado en proporcións casi iguais con perlita e esta fibra de coco nos dá un sustrato ideal para facer estaquillado. Outro tipo de estaquillas, aínda un pouco máis difíciles de conseguir que as anteriores, porque xa son leñosas, é por exemplo esta que temos aquí, que todos coñecemos, desta especie que é unha tulla aplicata cebrina, que se utiliza principalmente para facer setos, cierres, e vamos a preparala. Cortaríamos a parte terminal, retiraríamos as follas, cortaríamos en bisel, prepararíamos un sustrato, e aquí fixadevos, xa non nos serviría un tamaño de alveolo como os que estábamos traballando antes, ou de pot tan pequeniños, senón que teríamos que buscar outros. A min gustame moito este tipo de sacos que podemos encher con sustrato e que podemos por aquí. Obviamente, isto sí que precisa hormona, porque este tipo de plantas, pois, de especies, lles costa moitísimo máis emitir raíces, e o poderíamos pôr a crecer así. Este tipo de bolsa tamén é biodegradable. Unha vez que tuveramos o cepeñón formado de raíces, poderíamoslo pôr directamente na terra,
Ademais está microperforado, de forma que as raíces poden salir hacia fora, e isto acaba degradándose. Polo tanto, pois tamén é unha forma de non utilizar plásticos e non xerar residuos. Como vedes, estamos facendo as estaquiñas deixando moi poucas follas, porque ese é o obxectivo de non ter moita masa foliar para que non exista desecación por evapotranspiración. E como sempre, a forma de regar, manter o suficiente o sustrato lixeiramente húmedo, sen estar enchoupado para que non apodreza, e permitir sempre a humidade ambiental das estaquiñas. De feito, en viveros de produción a nivel profesional, estos se fan con un tipo de rega especial que se chama fog ou mist, do inglés, que é unha niebla permanente no ambiente, que o que fai é subir a humidade ambiental para que non se desequen. Entón, ese é o noso obxectivo, que non se desequen. Ben, tamén vos quero compartir que hai outra forma de facer multiplicación vegetativa. Esta seguro que o coñecedes todos, que sería por división de mata. Aquí temos unha planta que, como vedes, lle empeza a quedar moi pequeniña esta maceta, este tamaño de maceta. Entón, o que poderíamos facer é intentar sacala daqui. Agora xa temos que prescindir de todas estas raíces que saliron do tiesto en busca de máis espacio, en busca de auga. Que somos capaces de sacarlo aquí. Non sei se vou a ser capaz, eu vou a tirar. Penso que sí. Senón tamén lle podemos facer un pequeno corte. O ideal sería reciclar a maceta para outro uso, pero bueno. Entón, fixadevos como a raíz está espiralizada, que é o que vimos na teoría, está dando voltas sobre si mesma, polo tanto, esta maceta xa lle queda moi pequeniña, e o que vemos é que ten diferentes matas que poderíamos utilizar cada unha delas cortando o cepellón por aquí, cada unha delas coa súa parte correspondente de raíz para transplantar a unha nova maceta e obter pois 1, 2, 3, 4, 5, 6 individuos iguais e novos que terían moito máis espacio para explorar nesa maceta. Ademais, poderíamos incluso, se non houbera roto, aproveitado esta maceta para un deles. Bueno, outra das cousas que vos quero comentar é que ás veces temos as macetas pois nunha terraza ou aire libre e ás veces pois están, sobre todo neste clima en Galicia, pois recibindo moita auga de chuvia e é difícil que dean evacuado a auga sobrante, que a dean drenado. Entón, o que podemos facer é colocar unha capa de arlita, isto é unha arlita, arcilla expandida, por baixo, como 2 dedos, debaixo do substrato, para que este material, que ten unha granulometría moi grosa, un tamaño de partícula moi grande, permita drenar, sair a auga en exceso. É moi utilizada para eso. E tamén en mesturas para macetas máis grandes, posto que cada unha destas boliñas de arxila expandida é capaz de reter o seu volume en auga. É unha grande fonte de almacenaxe de auga, que é importante pois cando a planta nun momento determinado vese limitada dese suministro. Ademais, vos quero contar que a arlita destes materiais, se tuviéramos que facer unha clasificación, empezaríamos falando da perlita, da arlita, da vermiculita. Teñen o que se chama todos os substratos capacidade de intercambio catiónico. Eso que é? É como a capacidade, por decirlo dunha forma moi simple, que teñen de reter e de absorber
os nutrientes dos abonos que incorporamos. Polo tanto, se teñen a capacidade de os reter durante máis tempo, vai a ser un abono disponible durante moito máis tempo para unha planta, posto que se coloco únicamente un sustrato inerte que non sexa capaz de reter esos nutrientes, cada vez que haxa chuvia en exceso, percole a auga ou regue demais, todos esos nutrientes se me van a ir coa auga que está drenando. Sen embargo, se utilizo sustratos que teñan unha boa capacidade de intercambio catiónico, van a ser retidos esos nutrientes dunha forma máis prolongada do tempo, de forma que as miñas plantas preserven durante máis tempo a súa fertilidade. E o que os quería comentar é que a vermiculita destos tres é o que máis capacidade de intercambio catiónico ten. A arlita e a perlita teñen unha capacidade de intercambio catiónico moi baixiña. Esta, aínda menos, moi baixiña, prácticamente non retén abonos. Polo tanto, sempre convén mesturalos con sustratos que sexan capaces, máis orgánicos, máis de turba, con vermiculita, que sexan capaces de reter esos abonos, porque senón as plantas se nos van a volver cloróticas moi rápido. Obviamente, dependendo do tipo de planta, porque hai plantas que xa vimos antes que casi non precisan nutrientes e que, polo tanto, este tipo de mesturas de sustratos prácticamente inertes e que non son capaces de reter abonos poden ir moi ben. Outra das cousas que vos quería comentar é que ás veces temos a posibilidade de facer certas medicións nas nosas plantas. Aquí teño dúas sondas que son moi sencillas. Esta é un medidor de conductividade eléctrica, que a conductividade eléctrica é unha medida indirecta da salinidade, da cantidade, da concentración de sales que temos nun sustrato, é dicir, pois o equivalente á cantidade de nutrientes, a cantidade de abono que ten. Isto é unha sonda de pH para medir o pH das plantas. Para unha planta deste tipo cóleos, necesitaríamos ter unha conductividade eléctrica, non sei se se ve, pois en torno como mínimo a un 16 metro para que esta planta estuvese nutrida. Estamos vendo que nos está marcando 0,02. Eso quere decir que está nas últimas, que necesita xa que lle incorporemos un abono. Co medidor da conductividade, co medidor do pH, estamos vendo que temos un pH de 4,97, de 5. Como vimos antes, o rango adecuado para o cultivo da maior parte das plantas está entre 5,5 e 6,5. Polo tanto, esta planta necesita dúas cousas. Necesita que, por un lado, subamos o seu pH e, por outro lado, que subamos o seu nivel de nutrición. Ben, empezamos co pH. Cousas que podemos facer. Podemos mercar, isto venden en calquera agroespecializado, en calquer garden, carbonato cálcico magnesiano ou carbonato cálcico, granulado neste caso. Ben, a ollo, porque non todas as recetas pois coinciden exactas, pero que saibades que máis ou menos a ollo, dunha forma estandarizada, podemos aplicar 1 gramo de carbonato cálcico magnesiano granulado por litro de sustrato para subir un punto de pH. Se neste caso eu tiño 5 de pH e eu quero subir a 6,5, teño que subir un punto e medio. Xa teria que botar 1,5 gramo por litro. Nesta maceta, que é de 1 litro, teria que botar 1,5 gramo de carbonato cálcico granulado para subir o pH ao rango adecuado. O podería botar ben esparcidiño por toda a maceta. E isto se iría diluindo máis ou menos rápido no tempo en función da auga que recibise e iría correxindo ese nivel de pH. Eu vos recomendo sempre ter unha pequena balanza. Isto é unha balanza moi simple, prácticamente de cociña, que hasta mide decimales, para saber exactamente o que lle estamos botando. Despois que a práctica, ao mellor podemos botar un pouco a ollo, pero se nos pasamos, podemos chegar a rangos que non desexamos nas nosas plantas. Como víamos antes, tamén esta planta
está pedindo a gritos, está pedindo a berros que precisa a comida, que precisa alimento. Pois temos que ver tamén de que forma a podemos nutrir. Eu teño aquí algúns exemplos de abonos que son todos abonos sólidos. Ben, como víamos antes na teoría, se eu opto por un abono líquido, tanto se o aplico dunha forma radicular, por rego, directamente a maceta, esos nutrientes van a estar disponibles a corto plazo, é dicir, a planta os vai absorber rapidamente e logo xa non vai estar disponibles. O mesmo se aplicamos un abono foliar, como víamos que as follas serán esos grandes transformadores, esas fábricas da planta, se eu directamente aplico un abono foliar en pulverización ás follas, vai a ter unha absorción moito máis rápida que vai a traslocar todos esos nutrientes dunha forma moito máis rápida a todos os órganos que precisa a planta e, polo tanto, o abonado vai a ser máis rápido, pero tamén máis curto no tempo. Tería que estar abonando foliarmente ou botando abonos en líquido durante máis tempo que se utilizo outro tipo de abonos orgánicos que perduren máis no tempo. Isto, por exemplo, é un humus de lombriz. Un humus de lombriz orgánico, sostible, feito pois de un vermicompostaxe, en donde estamos vendo que ten unha textura prácticamente como se fose un sustrato de granulometría moi finiña. Ben, pois isto, en función do humus comercial que compremos, podemos ler nas instruccións a cantidade de abono que podemos botar por maceta. Normalmente son uns pouquiños gramos por litro que podemos incorporar e mesturar hasta incluso cos sustratos novos cando fagamos cambios de macetas. Outro tipo de abonos que temos son, por exemplo, en barriñas, abonos minerais que veñen así peletelizados en barriñas, abonos granulados, con dúas diferencias. Isto é un abono de liberación lenta. Isto simplemente é un abono que está granulado e que, polo tanto, se vai a disolver moito máis rápido na auga. Isto é un abono de liberación lenta porque ten cada boliña unha recuberta dunha película resinosa que vai a facer que o abono en pó que está dentro de cada boliña se vai a libertando pouquiño a pouquiño. Por exemplo, este é un abono que nos pode durar nunha maceta 12 meses. Isto se descompón moito máis rápido, temos que ter cuidado de non subir moi rápido a conductividade eléctrica que pode facer unha desecación moi grande da planta. E estas barriñas que tamén veñen, por exemplo, para 2 meses. Cando elixamos un abono, iso xa pode quedar para outro capítulo, temos que ver moi ben cal é o equilibrio que escollemos de cada un desos abonos. Por que? Porque non é o mesmo esta planta que me vai interesar que nun momento determinado vai a florecer, donde entón vou a ter que escoller pois un abono, como neste caso, que ten máis potasio que nitróxeno. Estamos vendo que isto é un abono dun equilibrio 10, 8, 12, un NPK, ¿sí? Que calqueira que teña pois un pouco de nocións básicas de produción de planta sabe que os abonos, cando os compramos, veñen nese equilibrio NPK. Pois neste caso, este é un abono que ten máis potasio que fósforo e nitróxeno. É un abono que está recomendado para plantas de floración. Sen embargo, por exemplo, este tipo de abono, que é un equilibrio 12-7-7, ten moito máis nitróxeno que potasio e fósforo, é dicir, que vai ser para o inicio da produción dunha planta ou para unha planta que a vamos a apreciar por as súas actitudes de crecemento vegetativo, non de floración, como por exemplo, por exemplo, este sedum. Este sedum, aínda que florece, a nos vai interesar moito máis a súa actitude de crecer vegetativamente e de poder tapizar o terreo.
Con isto está todo o que vos quería compartir hoxe. Así que moitas gracias pola vosa atención e desexo vervos para outra.